Hoxe queremos denunciar un entramado de adxudicacións a unha empresa vinculada directamente co entorno de dirixentes do Partido Popular, que son as adxudicacións feitas á empresa Dos Espacios, que ten a súa sede, unha das súas sedes en Vilagarcía, ten outras sedes, unha empresa que recibiu nos anos 2018 a 2023 case 1 millón de euros, exactamente 995.000 euros en 87 contratos a dedo. Dentro destes contratos a dedo, onde imos centrarnos o cuestionamento do funcionamento, son 66 contratos adxudicados pola Axencia Galega de Turismo por valor de 816.000 euros. Foron feitos pola Axencia Galega de Turismo baixo a dirección de Nava Castro, ata que pasou a desempeñar a alcaldía de Ponteareas, e onde tivo tamén unha participación clave Emilio de la Iglesia, xerente da Axencia Galega de Turismo, ascendido a director xeral do Gabinete da Presidencia da Xunta. Temos que ter en conta que a Axencia Galega de Turismo sempre estivo baixo o control e a dirección de Alfonso Rueda, que é o presidente do seu Consello Reitor, e, polo tanto, tanto o nomeamento de Nava Castro como o nomeamento de Emilio de la Iglesia son responsabilidade directa de Rueda e son persoas da súa máis directa confianza e do seu círculo de colaboradores máis directos. E non acaba aquí a cousa porque temos constancia e coñecemento de que un dos irmáns de Nava Castro, chamado Antonio Castro Domínguez, é traballador, traballa para Dos Espacios, cando menos desde este ano 2024, e é propietario dunha empresa chamada Cambia, que ten a mesma sede, no mesmo edificio, no mesmo número, da Rúa Serrano de Madrid. Estamos diante dun caso, claro, de trato de favor, de nepotismo, de adxudicacións a dedo, nada máis e nada menos que 816.000 euros. E isto non é grave por sí, senón tamén porque vulnera os principios de libre concorrencia, por lo tanto, perxudica a outras empresas que non teñen a posibilidade de acceder a estas contratacións. Está claro que estes son os chanchullos, as irregularidades que o Partido Popular quere ocultar e que o BNG vai investigar ata as últimas consecuencias. E temos a sensación de que estamos só na superficie, na punta do iceberg.